romántico estou hoxe. Moi bons días, familia. Tiri. Como che vai, ó? Veña, tes máis conto ti. Tes máis conto. Imos facer unha receita rápida, sinxela, para a xente, para todas as idades. Pero estou prácticamente seguro que a xente xoven é aquela que ten un espírito xoven, ten cuidado aí, lle vai a encantar. É unha receita non moi común, seguramente, porque ten cousas de gastronomías internacionais, porque vamos a empregar un pouquichiño de unha crema de cacahuete. Vale, que xa o fixemos o outro día facendo algunha historia, pero que me gusta puntear e dicir, xente, que non temos tempo, xa verás como facemos unha pasta, neste caso un rigatoni, vale? Nun segundiño, cun solombo que teño por aquí ibérico, que imos mariñar increíblemente ben un par de horiñas, vale? Se queremos. E media hora tamén che vale, acórdate, vamos meterlle ben de gusto. En unha salsiña, cun pouquiño de toqueciños que ides flipar, pero flipar. Por qué? Porque moitas veces estamos pensando que esta crema de cacahuete só vale para facer unha rebanda de pan. E non. Vai para moitas máis cousas. Mirad o que temos por aquí rapidamente. Deixo o conto a un lado, deixa de dicir tal, e ponte a cociñar comigo xa. Mirade, solombo de porco ibérico, vale, perfecto, aí posto, sempre con un pouco máis de grasa que o cocho normal, pode ser un cocho de castañas, un duro, dame absolutamente igual, vale, e pode ser outra parte tamén, que podría ser tamén unha peituga de polo, valería perfectamente, porque a mariñada que lleimos meter vai facer que quede moi rezumenta. Temos un pouco de tomate pelado, natural, que temos por aquí, temos esa crema de cacahuete, temos un par de especies por aquí, temos canela, para darlle un toque diferente tamén, pemento en pó, comiño e cúrcuma, temos allo, temos apio, imos facer unha salsa diferente tamén para darlle eses toques. Temos un pouco de iogur, vale? Un pouco de leite de coco tamén e, por suposto, a nosa pasta, o rigatoni. E veña que vamos, auga a ferver para esa pasta. E o primeiro de todo, hai que ser educados nesta vida. E ti que non saludes a Lidia. Moi bons días, Lidia, como estás? Bos días, Iván, moi ben. Que tal? Nos tache bóstase ben. Nos tache bóstase ben e cómese ben. Cómese mellor. E cómese mellor. Bueno, esta tamén ten razón, veña, tamén me vale. Mira que chea de cousas teño así, e que sinxelas, verdad? Outra xente dirá, pero como que sinxelas se non... Na vida me entrou a crema de cacahuete na miña casa. É cacahuete. Moído, non? É cacahuete, unha crema, non ten nada... Sí, pero moitas veces non estamos familiarizados con certos alimentos que o mellor para mí son moi normales, pero moita xente nas súas casas non empregou nunca unha crema de cacahuete. Cada casa é un mundo, eso é verdad, pero sí que é certo que eu empecé un pouco dicindo isto é pa xente xoven, e despois xa rectifiquei e dixo non te metas aí nesas baralladas porque haberá algún aí con 80 anos que toma crema de cacahuete. A miña avó seguro que está tomando nota, Pois eso é importante, non é pa xente, só é pa quen quera cociñar tamén cousiñas diferentes e que dá un toque a esta pasta. Gusta o cacahuete? É fácil. Gusta? Pois vai che gustar a pasta, vale? Ten ese toque, esa esencia de cacahuete polo fondo. Despois podemos xogar a botar unha cullerada, 2 ou 3 e facer máis potente unha salsiña que ao final o que ten é a cremosidade e a potencia o cacahuete cun par de especias por aí e con ese apio, con ese... non nen nada de outro mundo, nada. E o primeiro que imos facer nós é empezar a mariñar un chisquiño este solombo de cocho ibérico. Por qué? Porque mirade, por exemplo, en India é moi típico o polo e o cocho metelo e facelo, como se chama, sobre todo o polo, que é o que máis comen por ali, e metelo e un pouco de yogur. E imos facer exactamente eso. Que fai iso? Porque, bueno, pois moitas veces como mariñamos en leite, podes mariñar en outro tipo de produto, o que fai é que se vaya como rompendo tamén as fibras proteicas e que vayan facendo un pouco que queden como máis brandiñas, non? No polo funciona moi ben porque a peituga esa parte un pouco máis seca, así que temos unha parte un pouco máis noble, poderías facer de outra maneira. E poderías directamente non mariñar, pero así douche outra idea para facer con calquer cousa. Así que vou coller, mirade, este yogur por aquí e as especias tamén e imos facer unha cousa ben sinxela. Vou coller isto. De feito, non teño nin que empregalo todo. Vou coller o cachiño así un pouco... Eu cando falo de feo non é feo, pero mirade, este cacho parece un pouquiño máis así enteiriño, non? Válenos, perfecto. Vai poñer por aí un segundiño. Eu o que vou facer
é isto. Vou limpar un pouco. E a graxa, por certo, non limpemos demais, vale? Esta graxa é interesante Pouca tamén. ten o solombo. Vale, exactamente. Pero esta, como estos, Debe ser a única que tenga que se ve. estos refrijanchos, pues sí, por dentro un pouco de entrevetada e pouco máis. E sobre todo, falabas algunha vez da graxa do ibérico que tiña un componente diferente. Que era? Sí, como cambia normalmente, dependendo da alimentación do animal, Vale. aí sí que Sí. flutúa, pode ter máis porcentaxe de ácido leico, de Eso, ácidos vale. graxos monoinsaturados, que é o mesmo tipo de ácido graxo que está no aceite de oliva e que nos axuda co colesterol. Pero temos que ter en conta que é unha carne que tamén ten graxas saturadas. Exactamente. E non hai que dicir que isto axude o colesterol, sino que perxudica menos, vale? Vale. Porque hai que mirar o global do produto, non só o ácido leico. Vale, perfecto. Mira, eu o que vou facer son como uns cachiños así. Cachiños de bocado. Acabo de facer como unhas tiras, vale? E vou facer unha historia ben sinxela, para que vexades que sí que poderíase facer con calquera outro tipo de carne. Estou pensando agora en un tipo de carne, por exemplo, que sexa un poquinho máis seco, aínda. A parte da croca, que a veces está unha parte un pouco máis alta, que está bastante ben, pero a parte un pouco máis baixa é un pouco peor e tal. E se lle metes o que vamos facer a mariñada, imos darlle, vale, aportarlle un pouco do que vos decía, un pouco desa gracia que ten a veces que non sexa cousa tan seca. E despois, hai unha cousa que a min se me chamou a atención e digo, porque, claro, os gustos son os gustos de cada un, non? Meu primo Óscar gusta a carne seca, ben pasada, e moita veces di, a carne cómese, home, a carne se come como che dé a gana a ti, non é como me dé a gana a min, entón, se che gusta a carne pasada, pois come carne pasada, que che vou dicir eu. Eu creo que perdemos organolépticamente moitas cousas, sí, creo, pero o teu gusto é o teu gusto. Por iso pregúntase agora nos moitos restaurantes como queres a carne. Como queres a carne, tal cual, en plan, porque, bueno, cada un comerá a carne como quere que o que vai pagar, pero na casa pasa exactamente igual. Meu primo Óscar toda a vida dixo que a parte súa preferida do polo era a peituga. A mí encanta a peituga, pero gusta a plancha. Se empezas a cocer e tal, se me pos unha coxa e unha peituga, paso pa coxa. Ti tamén. El vai para tal. Hai moita máis xente que colle. E outro día estaba facendo unha receita, miña tía Dosinda, nai de Óscar, de solombo, e facía unha especie de salsa de laranxa con amêndoa. Claro, o solombo, primeiro, que facía era selalo, vale? Facía unha rustrida por todas partes e despois cocíao nesa salsa. Eu dicía, claro, pero vas a estragar outra. Pero eu despois pensei, se lle gusta a peituga de polo, gustalle que quede máis cocida por dentro. Entón, aquí, máis ou menos o mesmo. Vou ir sacando xa varias historias. Máis ou menos o mesmo. Por qué? Porque ti tens que facer a carne como che dá a gana a ti. Como che dá a gana a ti, ni máis, ni menos. Mirade, agora, cousa sinxela para que vexamos como vai a historia. Deixeme coller un pouco de sal e de pimenta. Perfecto, mira. Un poquichiño de sal. Non me paso. Veña, un poquichiño de pimenta. Tampouco me paso. Cousa sinxela. Comiño, non nos pasamos tampouco, vale? Este sí que un chisqui e pouca carne, un chisqui. Un pouco de pimento en pó. Aquí podemos facer un pouco máis porque non é tan invasivo. Esa cúrcuma, tamén, un pouquichiño. E un nada, neste caso, de canela. Por qué? Porque a canela tamén é bastante invasiva e non quero que despois xogue moito papel para tal, pero vaille quedar moi ben, e sobre todo porque quería arremedar a esa cultura. Que a canela vale para pratos salgados, que moita xente só está nas sobremesas, nos doces. 100% isto. Pois podemos colocando iso por aí, isto xa deixamos por aquí, e mirade, o único que fago eu é coller unha pingueira de aceite, mirade, deixo por aquí todo isto. Home non. E agora o único que teño que facer é empezar a remexer un pouco. E dirás ti, pero que lle botache iogura? Xa, espera. Que despois falamos, caza, hai que botarlle viño. Hai xente que lle bota leite, hai xente que lle bota iogur, e que deixa nun pipote, sempre o frío, 3, 4, 5 días para que esa carne abrande. A caza é moi dura, ten moitísimo menos coláxeno, normalmente un di, e por que é máis dura a caza? Primeiro, porque están todo o día no monte, están todo o día a moverse, máis musculosos. Porque despois, porque claro, non ten... Sí, ten que ver. Non é o mesmo un conexo que anda por aí que un conexo que está así. Igual que o que comen cambia a composición da súa carne, pois o que se moven tamén. Exactamente. Un pouco iba por aí. E mirade que cousa tan sinxela que isto despois, cunha rustrida, está perfectamente preparado para meter con calquer cousa. Unha pataca, un pouco de arroz, unha ensalada, unhas verduras asadas, dame absolutamente igual. Temos eso posto por aí. E agora collemos apio, que agora sí que empezamos nós a traballar con o noso rustrido. Imos facer unha salsa rápida de tomate. Eu creo que pasta e salsa de tomate van unidos sempre, non? Pero
A salsa de tomate estamos afeitos a facela dunha maneira que sempre un pouco de cebola, ou tela xa feita, que valería perfectamente, que moita veces. E hoxe a súa base vai ser un pouco de apio. Por que? O apio máis empregado en outras culturas tamén, e vai vir ben ese toque fresco, a cebola un pouco máis doce e tal, con esa graxa que ten tamén o leite de coco que temos hoxe. Así que vou facer algo así, e se me pelas os allos tamén van para dentro. Vale, así que mirade, isto, un toqueciño desta maneira, imos collendo lume pequeno e facendo desta historia. E agora non me digas ti que isto non é unha cousa sinxela. Teño que facer unha cousa que facemos sempre. Mirade, isto non vos olvidedes. Facer unha cousa tal que así, que hai unhas fiañas que pode que sexan máis ou menos grandes. Se o cocemos ben non debería pasar nada, vale? Pero sempre estas fiañas poden despois un pouco fibrosas dar na boca mala sensación. Entonces é como quitarlle un pouco os peliños. Collemos así por aquí, mira Pablo, que colla a xente, un pouco por aquí, mordemos, tiramos. Aromático e o apio, está cheirando desde aquí. É que é moi diferente. Sí que é certo que igual que é aromático habrá xente que dirá que non lle gusta moito. Eu xa vos dixen máis dunha vez que vou contando as miñas experiencias persoais, porque ao final teño que falar de min, vale? Porque senón non vou falar de que non sei como as túas cousas. E o apio non me gusta nada en cru, non me chama, nada. En cambio, cociñado, gústame moito, vale? A min tamén. De feito, hai moita xente, eu teño unha compañeira, Luna, maravillosa ela, encanta o apio co humus, desto de escuridez. E a min non me gusta nada, pero eu collo a cenoria, digo... A cenoria, a mí gusta máis a cenoria. A mí tamén. Incluso os pementos. Sí, bueno, claro. Sabes o que pasa? O pemento... Obviamente outra das cousas destas que falaba un pouco persoal, pero o apio tamén, E aquí cada día empregase máis, sabes por que o sei? Porque o encontras. Antes non encontrabas tanto no supermercado, e agora empezas a encontralo. Mirade, outra das cousas, podemos esmagalo un pouquichiño así, imos rompendo tamén esas fibriñas, vale? Porque ten así como unha especie de curvatura e tal. Sí, pois agora eu creo que é moi complicado ir ao súper e non encontrar apio. Pero antes non era tanto así. Pero dame a sensación de que empregase máis para cremas, pero non para outros usos. Bueno, a xente cada vez ahora está máis estudiada, gustalle máis un pouco tal. Os italianos nas boloñesas practican moito. Despois, creo que programas de cociña como está Chebo poden valer para este tipo de cousas. Para dicir, mira, aí está botando allá. Pois mira, por que non? Se ves o programa, emprego apio 4 ou 5 días, vas por tal, velo apio, vou collelo. Pasa moitas veces estas cousas. E viches algunha vez o apio nas hortas aquí en Galicia? Eu nunca vin. Non é algo que poñamos sempre en apio, pero eu creo que, non sei se terá a miña madriña, porque a miña madriña tiña uns espárragos verdes, esas tamén, eu non sei se terá un pouco de apio, non quero mentir. Clarisa, a ver, madriña, tes apio? Mándanos aí un mensaxe, como me molaría que poderan falar con nós así de repente aparecer unha pantalla con unha historia rara. Vale, mirade, este apio tranquiliño, eses allos, é máis rápida que a mí, non me enterei ni cando os pelache, Lidia. Home, a ver se tardo. Como bules, Se tardo máis en pelar. Non te vin, empecé a falar con esta xente, non te vin. Veña, isto pa dentro, un pouquichiño, aí estamos. Hoxe, ademais, imos empregar un tomatiño que me gusta moito, que é o tomate sen conserva, do que falamos moitas veces, que ven perfecto para que remexer un pouco e queda así como a salsa un pouco máis bruta, un pouco máis... E gústame ese toque un pouco máis tradicional tamén nas salsas. A veces o tema de pulir, eu nunha crema, moitas veces falo con vos e digo vos isto é unha cousa para min moi sinxela. Unha crema para min ten que estar pulida e sedosa, para que teña ese punto de crema de verdad, vale? Por qué? Por qué? Porque é un gusto que para min, se encontro unha cabaza polo medio, unha crema ou tropezós, digo, pois non é unha crema, é un potaxe, non? Que é o truco fundamental para darlle unha boa miolada? Darlle 3-4 minutos de batida. Ter un robot decente en condicións, e senón darlle en vez de un minuto tal. Despois, quédanche xenial. E despois é unha cousa simplemente de textura. Hai que pulilo ben. Pois hoxe co tomate non imos pulir tamén, porque hoxe quero un pouco de cachiños por aí. Vale, con ese apio por aí e con este allo, contame un pouco ti como ves a receita e como ves tal, e xa completarías en algo, porque a mí isto sempre me anda na cabeza, Como poderíamos mellorar nutricionalmente? Vale, veña. A receita, pois poderíamos mellorar nutricionalmente empregando pasta integral, poderíamos mellorar nutricionalmente o que decías Tinga, completando con, por exemplo, unhas verduras asadas, unha ensalada que comentaba antes. Quería facer aquí un apunte sobre a crema de cacahuete. Por favor. Porque falamos unha vez nun programa da matriz alimentaria. Que era a matriz alimentaria? Sí.
A matriz alimentaria Eso interesa a min ademais. É a estrutura física e química dun alimento que cando se altera, por exemplo, pois cando se tritura o alimento, cando se refina, cando se cociña con diferentes técnicas de cocción, pode verse alterada esa matriz alimentaria e, polo tanto, pode verse alterada a súa metabolización, digestión, absorción, o sea, cambia, non? É algo que se está estudando agora. Non en todos, verdad? O sea, non todos os procesos vai pasar eso. O sea, pode pasar, pero... Vai a verse alterado, que non sabemos aínda é como afecta hasta que punto cada un dos procesos, non é o que estamos intentando saber, non? Pero, por exemplo, temos un exemplo ca crema de cacahuete. Bueno, a crema de cacahuete esta que temos aquí é só cacahuete moído. Exactamente. Ah, por certo, porque encontrarás cremas que pensarás que ten cacahuete, punto, non ten nada máis. Cacahuete moído, bum, bum, triturado. Porque despois vamos a diferencialas de outras cremas que, ademais do cacahuete moído, pois levan azúcares, grasas de mala calidade. O mesmo sucede con outras cremas de outros froitos secos, que a podemos atopar de abelás, de anacardio, incluso de pistacho. Hai nas de todos os froitos secos hoxe en día, pero temos as que só levan o froito seco triturado e as que levan a maiores azúcares, sal ou outras cousas, porque estas non levan nin sal. Vale, exactamente. Sí, bueno, eso porque miramos sempre os paquetiños e porque me gusta facer un pouco, e porque desde que Lidia me di un par de cousas, a mí non me importa nada de collo, e gústame máis para traballar, porque así non me altera, así boto yo sal que eu quero, boto yo, se quero azúcar, azúcar lle vou botar eu, se vou facer un rustridiño aquí perfecto para isto, nin de coña, vale, seguimos aí. Sí, o cacahuete botánicamente falando é un legume. É un legume, sí, exactamente, vale. Pero nutricionalmente falando, o valor nutricional é o dos froitos secos. Vale, perfecto. Pois a diferencia de tomar a crema e tomar o cacahuete é a crema vai non ser máis digestiva. Xa estamos... Os froitos secos teñen unha digestión bastante complexa, que a priori é beneficioso porque axuda a que nos sacien máis, non? Entre outras cousas, a que non absorbamos, non asimilemos todo o valor enerxético que ten. Tamén o de morder, estar pasando un ratiño, masticar tamén é tal, unha cousa importante. E pelar, que a veces hai que pelar. Moito millor, comes moito menos se che dan os cacahuetes con toda a monda, con toda a codia, con toda a casca, que se che dan os chimos, son comes a presas neles. Que a nivel nutricional non é o mesmo ese cacahuete fritido salgado que o cacahuete ca casca. Pero bueno, triturado, imos digerilo mellor, imos absorber mellor os seus nutrientes, porque temos máis acceso a destruir esa matriz alimentaria para absorber os seus nutrientes. E así como o froito seco enteiro estaría máis indicado en xeral a xente que ten problemas de saciedade, para a xente que ten o problema contrario de que custalle cubrir os seus requerimentos, non? Pois, por exemplo, no eido deportivo, non? A xente que ten requerimentos enerxéticos moi altos, pois vai non ser moito máis fácil pois en triturado, ca crema. Vale. Perfecto, e pareceme normal. É unha cousa que moitas veces é tal. E a matriz, o que estamos a falar un pouco, que era tal, que non sería o cacahuete que está triturado, poderíase dicir que neste caso as propiedades son exactamente as mesmas, Natal? Non se sabe, non? Vale. Temos máis acceso aos seus nutrientes. Os nutrientes ten os mesmos, o que pasa que absorbemos máis cando vai triturado, porque xa estamos dando predixerido ese cacahuete que ten unha digestión complexa, estamos facilitando o proceso. Pola contra, pois eso, é menos saciante. Claro, todo sempre falamos de para quen, non? Vale. Si acabas de dicilo ben, pero que pasa, eu cando me quedo con eso, outro día estabas a empezar a falar, eu flipábame que era como, claro, estamos falando de procesados moitas veces. Procesados hai moitos tipos de procesados. E claro, é certo, tes un cacahuete, meto unha batida, xa estou procesando. É un procesado caseiro? Sí. É un procesado que ven nun paquete? Pum, non, pero é un procesado. Entón, a min interésame que estes siguen estudiando, estes tolos da nutrición, que siguen estudiando. Eu non, os que fan, os investigadores. Pa que nos den, bueno, pois que investiguen ti que leas e ti que non lo digas. Vale, a mí váleme tamén. Eu divulgo, pero investigan outros, que son os que levan o traballo invisible, porque eses non saen nos medios. Pois apertas pos investigadores, dame igual, porque facedes moita falta, que sabemos pouco destas historias. E o que queremos é tal, eu quero máis comida saudable e menos medicamentos. Isto é a miña filosofía, máis comer ben, máis escoitar a profesionais. Máis invertir en prevención. Claro, exactamente. É un pouco por aí. Mirad o que teño eu aquí. Unha salsa que vos vis así, grosa, bruta e tal, que vamos empezando a machucar, que eu sempre, cando traballo con estes tomatiños, ou vou así, machacando, escamao, un pouco así como esa historia, o tal, teño allo, teño ese apio traballando. Quero que se seque agora todo ese líquido. Se vichedes, estaba a empellar un pouco de temperatura, e a propia auga do tomate funa atrapando por aí. E agora, o que teño por aquí é auga a ferver. Sabemos se xa dixemos algunha vez que a auga a ferver, isto para min é importante, vale? Debe ir sempre antes do sal. Primeiro ferve e agora botas o sal, porque senón tarda máis. Vale, aquí xa vos dixen que a pasta non teñamos problema ningún.
Esta pasta son máis ou menos uns 13 minutos de cocción. Polo tanto, imos deixala aí tranquilamente. Isto xa está empezando a estar, vale? Aí imos quitarlle humidade, así que sácame esa pasta, tráeme esa pasta para aquí. Vale, recordade que vos dixen da sal, isto non é unha broma, non é unha tolemia. A pasta precisa auga abundante, só auga abundante e ben de sal. Non presas, pero non vai pillar máis sal da que precisa. Isto para aquí, xa verás como vai quedar eso bonito, que se empece a ferver rapidamente aí en un chisquilichasqui. Regresamos, atopamos outra vez esta salsa xa perfectamente reducida, isto prácticamente cocido, salteamos ese solombo de cocho ibérico que está perfectamente mariñado, un par de cousas nesta salsa e a zampar. Vai molar moito, non te vayas. E veña que seguimos nos... Carraquetiña nos, Oh, mira, vou coller o guaco ahora. A cousa é sinxela. Eso está mariñado, sempre digo o mesmo, que os mariñados, canto máis tempo, máis chuchan, máis sentido teñen. Bueno, isto, sen ningún mariñado, con 10 minutos xa lle dá sabor, vale? Xa lle dá sabor, pero o mariñado en sí, para unha carne un pouco seca demais, canto máis tempo, moitísimo mellor. Hoxe, como temos un solombo de cocho ibérico, nin pa ti nin pa min, vale perfectamente desta maneira, vale, pero o que sí que temos que meter é lume a cachón. Os woks traballan con moito lume, recordade sempre, teño a pasta a piques de acabar, 1 minuto, 2 como máximo, vale, sabedes que a min a pasta gústame nese punto dente, despois o de toda a vida, mirad o que pon o fabricante, xo pon, de feito, normalmente pon 7, se che gusta o dente, 9, se che gusta un pouco máis suave, o sea, xa che dá un pouco de... Métete por ese raciocinio, non? Vale, mira o que temos por aquí tamén. Está a ferver agora que acabo de quitar, Pero temos a salsiña tamén abrupta, como vos dixen, así brutiña. E ben sequiña, como me gusta a min, con ese apio, hoxe, para dar un toque tal, pero o apio está cocidiño, está brandiño, xa non ten ese poder nin esa crocancia. Non nos interesa nese sentido. E temos por aquí, por suposto, vale? Isto, mas isto falta un pouco de verde, Isto é algo de, xa sei que ti dirás coandro, pero eu vou dixir perexil ou ceboliño nin patín Que coandro queda estupendo nesta receita. Quedaría moi ben, quedaría moi ben. Temos as especias perfectamente postas aí co yogur. Isto a piques de tal. Poñemos isto por aquí para que nada nos poda parar. Perfecto. Un pouco de agua, que xa sabedes que sempre emprego un poquinho de agua se a preciso. E o que fago eu é, con ben de calorciño, darlle unha pasada. Non nos pasemos tampouco co solombo do cocho en demasiado lume, vale? Porque eu vou meter agora unha salteada, despois imos cocer nada, 2 minutos con esta leite de coco e ainda vamos a meter a pasta. Entonces, 6 minutos vai a estar aquí. Non vos preocupedes que non vai quedar cru. Vale, e agora, canta xente somos a comer, Lidia? Somos unha chea deles, pero non o digas, somos unha chea deles, pero para ti e para min, oxe, vale, para dicirlle, ala. Vale, e o que fago é comezar a botar esa carne. Non te manches, A ver se o primeiro que fago é espallar toda. Vale, xa fixen así un pouco para que vexades como vai a historia. Veña, isto aquí. Empezamos a toquetear un pouco a nosa carne. Ca carne aí será... Mira o cheiro, porfa. Buah, que maravilla. Que maravilla, que maravilla. Si era a mestura de cacahuete ca esas especias. A cacahuete ainda non chegou. Mira que ver se non manchamos moito por aí. A cacahuete. Son un cochán. Vale. Que mentireira. Non, porque o tes aí en riba. Eu estou pensando que estás cheirando ese de aí. Vale, veña, temos todo eso posto. Esta pasta apagamos. 1 minuto e témolo. Cando sacamos a pasta, se é verdad que ainda nos queda moito nesa salsa ou calquer historia, o que facemos é botarlle un chisquiño pois de aceite de olivo ou calquer cousa. Mirade, aí. Agora, que vos dixen, isto ainda está cru, pero chega un momento máxico, que é botarlle un pouquichiño desta crema de cacahuete. Non vos perdáis a receita, por favor. Que hai con cacahuete tostado ou sin tostar tamén. Vale, notase o sabor bastante. Sí. Cando está tostada é un pouco máis potente, un pouco máis tal. Vale, metemos por aí. Metemos ese chisco de leite de coco. Vale, así, por agora non vou botar máis tampouco. Limpo a culler, que isto sempre me gustou, unha cousa da miña nai, e dixo, non se tira nada. Pois non se tira nada. Vale, quitas todo aquí. Pavila, lambón, ti tamén. Veña, pa dentro, eso é. Mirad agora, o sinxelo que é facer unha pastiña, mira esa cor, o que nos fai a cúrcuma, o que nos deixa. E sí que é verdad, gran conductor.
o leite de coco para que quede cremoso e tal. A veces empregamos, non podo tomar lácteos. Busca, neso non hai lácteo, ten un comportamento semellante e un sabor bastante comedido. Eso sí, a miña irmá non lle gusta o coco e non a O pode. coco deses alimentos que eu gusto non gusta. Vale, exactamente. Sí. Vale, culleradiña e media de tomate. Isto temos aí tomate para dar e tomar para outra receita ou para facer máis pastas se o equipo di oi, Iván, pasáchete hoxe, Veña, mira o que imos facendo. E agora, aquí, bueno, isto ten un pintón, Isto ten pintón, Mira como che vai, medrando todo na súa tal, eso é. Temos cremosidade e sí que preciso unha cousa. Eso é, e temos auga por aí. Pa dentro, meus amigos, pa dentro. E esta auguiña, pa dentro tamén. A auga da cocción é super importante. De feito, vai levar un pouquiño máis. E sabedes por qué? Porque estou a ver que está bastante cremosa esa salsiña. Por lo tanto, vai precisar isto. E se precisa un pouco máis, tamén yo boto. E agora, xogamos. Xogamos como a case sempre. Ora estará algún dicindo, vetelle co Andri, Iván, non sexas lacaceiro. Perexil, ou ceboliño, ou menta, Que ou moitísima xente alfábega. non empregaría na súa vida coandro. Moita xente, igual que a crema de cacahuete, o coandro non é Nin o tampouco sabe que está. moi estendido aquí. E algún compro pensando que é perexil, cando ven pode paquetiños. ser, pois. E despois di, que raro sorpresa vai levar. Que raro sabía isto. Vale, mirade, agora empezamos a facer isto. Isto que eu creo que vexades. Os de enriba, Roy, que a xente poda ver esta maravilla de salsa e de crema. Agora sí, Estudiantes, xoves, maiores, rapaciños, toca pasta e da boa. Chisquilichasqui, estamos aí, veña. Hoxe cociñamos pasta con solombo de porco ibérico. Comezamos poñendo auga a ferver para cocer a pasta o tempo que indica o fabricante. Ao mesmo tempo que cortamos o solombo en anacos para pasar a un cunco con yogur e as especias, para finalmente salpementar e deixar mariñar o conxunto. Mentres, picamos os dentes de allo e o apio para rustrir cun chisco de aceite uns minutos e, de seguido, incorporar os tomates pelados, para unha vez machucados, deixar que reduza o seu líquido. Voltamos agora para saltear o solombo nun wok xunto coa crema de cacahuete, un pouco de leite de coco e incorporar a pasta xa cocida cun chisco de auga da súa cocción, o rustrido e remexer todos os ingredientes, para acabar empratando con ceboliño picado por riba e a papar! A pasta solo se toma con tomate, solo se toma con pouco... Date calado. Mirade, un pouco de tomate, sí, pero hoxe cacahuete en crema. Hoxe un pouco de coco, cúrcuma, comiño, unha chea de sabores para facer unha crema espectacular. Despois colle unha pasta curta e un pouco de solombo de cocho con algo de yogur e fas a pasta de solombo de cocho, o curry e yogur do Estáchemo. Aburiño, como levas todo? Home, está me pedindo xa.